Na Facultade de Enfermaría e Podoloxía da Universidade da Coruña impártense o grao en Enfermaría e o grao en Podoloxía. Este é o único centro de Galicia onde se pode estudar esta última titulación. O grao en Podoloxía forma expertos en prevención, diagnóstico e tratamento de todas as afeccións dos pés. Este centro conta cunha clínica universitaria de podoloxía propia, na que presta atención sanitaria profesional que permite desenvolver unha docencia de calidade. Outro valor engadido é que o alumnado do grao en Podoloxía realiza prácticas clínicas no sistema público de saúde dentro dos servizos de traumatoloxía, dermatoloxía e cámara hiperbárica do Complexo Hospitalario Universitario de Ferrol. O alumnado do grao en Enfermaría, ademais de obter unha formación académica de recoñecida calidade, ten acceso a unhas prácticas preprofesionais, cun modelo de plan de estudos que goza de grande admiración no ámbito profesional. O alumnado, unha vez realizadas as estadías clínicas, realiza o practicum, unhas prácticas preprofesionais titorizadas de forma individual por un profesional sanitario ou sociosanitario que permiten que as persoas graduadas en enfermaría da UDC dispoñan dunha aprendizaxe práctica avanzada. Entra no futuro. Entra na Facultade de Enfermaría e Podoloxía. Universidade da Coruña, www.udc.gal